O proxecto puxo en marcha diferentes actividades. Dende as clases de apoio para nenas e nenos e as de alfabetización para mulleres adultas, pasando pola prevención e a intervención sanitaria, e, sobre todo, a sensibilización para cambiar os papéis de xénero e a creación de grupos de mulleres que, ademais de resolver problemas sociais das integrantes e da comunidade, se constituíron na cerna económica do proxecto. Ao remate do mesmo, hai 108 grupos que inclúen a 1.679 mulleres. O aforro total é de 40.000 euros. As mulleres dos grupos de aforro, ademais, recibiron capacitación laboral para poder poñer en marcha os seus negocios e crédito, tanto dos grupos como do proxecto, para que as súas ideas empresariais fosen cara adiante, levando co seu esforzo as súas vidas e as das súas comunidades por enriba do limiar da pobreza. Multíplate.